simplemente comunicaros que la Comandancia de Ourense, consciente da importancia histórica e cultural que ten o Camiño de Santiago, somos conscientes de que cada día temos máis peregrinos. Bueno, pois, aparte de a nivel tanto central como a nivel provincial, diseñamos un plan de vixilancia e socorro en concreto centrado no Camiño de Santiago e nos diferentes camiños que temos na provincia de Ourense, non? Que podría ser este que estamos ahora mesmo, o Camiño de Inverno, como o Camiño da Ruta da Plata, non? Son os máis importantes. Temos un total de 324 km dentro da provincia de camiño. Desos 324 km, a maioría deles, casi un 98%, está dentro do territorio onde se despliega ou competencia da Garda Civil. Comentar que non temos detectado, centrándonos na campaña que estamos presentando hoxe, non temos detectado unha problemática concreta de delincuencia frente á muller no camiño. Pero bueno, buscamos unha estrategia de conseguir un concepto de camiño seguro. Cando falamos de camiño seguro, non só proteger o peregrino, senón proteger tamén o camiño e o entorno dese camiño, como podría ser as infraestructuras, os medios de transporte que se desenvolven no redor dele. Centrándonos, tamén buscamos outro concepto que é un camiño accesible, que é aquel camiño que podamos axudar ao peregrino que fai a ruta, que ten alguna discapacidade, pero tamén aqueles colectivos, digamos, como maiores, digamos, de alguna forma vulnerables, tamén que se sintan apoyados e respaldados dentro desa ruta, dentro dese camiño. Como medios de protección a muller neste caso, que fai o camiño, que somos conscientes de que moitas mulleres están facendo o camiño solas, nos queremos, de feito, Secretaría de Estado de Seguridade diseñou o aplicativo Alercop. Queremos insistir, mencionou o seu delegado, queremos insistir nese aplicativo, dado que conseguimos que dentro dese aplicativo hai unha función que se chama Guardián do Camiño. Esa función simplemente dándose alta na aplicación, baixando a app esta, non me falta tampouco, digamos, dar todos os datos, sino centrar un número de teléfono e un nombre. Aí vamos a ter avisos se nos poñen de guardianes, porque non só permite, se nos poñen de guardianes a nós temos un centro en Ourense, en este caso, que é o noso COS. Aí estamos recibindo os 24/7 a todas as geolocalizacións de todos os peregrinos que se hayan dado de alta e que nos hayan posto como guardián do camiño. Este aplicativo tamén permite non só poñernos a nós, sino permite poñer outros 5 números de teléfono, que podría ser familiares, maridos ou cualquier outra circunstancia. Por consiguiente, un dos medios de protección estaríamos falando desta aplicación, Alercop, porque estaríamos facendo tendríamos nós unha pantalla, unha geolocalización por onde está, estaríamos dando completamente onde vai ese peregrino, non? Logo, hoxe temos aquí unha serie de medios que, como poden ver, básicamente tenemos lo que es las nuevas oficinas de atención al peregrino, que denominamos OMAP, que vienen dotadas de todos los medios técnicos. Ese ordenador que ven ahí es un puesto inteligente, lo llamamos ahora de los nuevos ordenadores de puesto inteligente, es decir, es como si yo estuviera en mi oficina y pudiera acceder a cualquier base de datos desde ese ordenador. Aparte que ya cuenta con los medios, digamos, tecnológicamente avanzados para poder conectarnos y tener información de cualquier punto. Aparte de ello, pues contamos ahora mismo con un refuerzo para estas campañas, como es el Escuadrón de Caballería, que aquí está representado por dos compañeros. Este refuerzo lógicamente no cuenta con la comandancia, sino que nos viene apoyado desde Madrid, y básicamente no solo viene aquí a apoyarnos a la campaña que podamos hacer de seguridad del camino, sino también viene, al mismo tiempo que se hace la vigilancia, pues hacen una vigilancia también de nuestros incendios, que también nos preocupan dentro de la provincia, ¿no? Y luego, pues ya contamos con medios aéreos, como podría ser el helicóptero, o con medios más localizados, como podría ser el equipo Pegaso, que desplegaría pues diferentes, los drones, por así decirlo. Aparte los correspondientes unidades de seguridad ciudadana propias, o unidades del Seprona, o unidades de tráfico, que también quiero incluirlas, dado que muchos peregrinos cruzan muchas vías y en muchos puntos pues, es la agrupación de tráfico la que se encarga. En conclusión, creo que la idea principal es que no hemos detectado una problemática delincuencial relacionada con la protección de la mujer en el camino ahora mismo. Eso no implica que los medios preventivos estén en marcha y estén preparados para que se sienta la mujer, que se sienta segura y que le pueda hacer un camino, ese camino seguro que nosotros hablamos, y ese camino accesible que yo hace un rato he mencionado. Y nada más. Bueno, a campaña Non Caminar Sola non é solamente en Galicia, sino que é produto dunha coordinación entre as delegacións do goberno
de Aragón, Navarra, La Rioja, Castela León e Galicia. No caso de Ourense, a responsable desta campaña Non Camina Sola é a responsable, a xefa da unidade de violencia de xénero da subdelegación de Iglesias, subdelegación de Ourense, Alida. Bueno, bons días a todas e todos. En primeiro lugar, decir que o Elixir xa presentamos esta campaña que leva 3 anos, este é o terceiro ano que se presenta a campaña. E si é certo que se presentou xa noutros concellos. E este ano non foi algo ao show que se Elixira en Vilamartín. Eu cando ao subdelegado lle comentei, mira, hai que presentar a campaña de Non Camiña Soa nun dos camiños. E é certo que no camiño de inverno todavía nos presentara, e claro, nos interesaba que fora no camiño de inverno, e claro, xa sabedes o porqué, xa todos imaginades, o subdelegado dixo de inmediato, nada, en Vilamartín de Valdeorras, é dicir, que claro, el tira, pues claro, un pouco para estrategia, normal, e a mí me pareceu fantástico, non? É dicir, que aquí neste camiño non se había dirigido nunca, e que onde máis fora Vilamartín. De todos modos, grazas al alcalde por recibirnos aquí, recibirnos así tamén, e, sobre todo, desde a unidade, dar as grazas fundamentalmente a forzas e corpos de seguridade. Para nós son o pilar fundamental, porque son aqueles que efectivamente nos ofrecen esa seguridade, como decía o comandante, pretendemos non camiñar soas, pero ter ese camiño pues, seguro, que é o noso objetivo. Entonces, sin eles, pues, por suposto, non teríamos ese camiño seguro. Dar as grazas tamén aquí a Policía Local que teñen concretamente neste camiño, ten Policía Local o barco de Valdeorras e a Rúa, se non me equivoco. Entonces, pues tamén son das forzas e corpos de seguridade que tamén colaboran con nós. E logo, pues, colaboran tamén con nós con esta, para visibilizar, para ter a donde acudir, e dicir, se temos algún problema, además de corpos e forzas de seguridade, temos farmacias, albergues, despois, bueno, esos postos de Garda Civil, Policía Local, incluso aquí no barco de Valdeorras tamén, o que é a Comisaría de Policía, que tamén hai aquí unha oficina tamén específica, e non sei se me tempo así, bueno, é dicir, que todo este material mándase desde a subdelegación, mándase a cada un destas farmacias, destes albergues, destes postos, tanto de forzas e corpos de seguridade como concellos, tamén se lle mandou, aquí está un alcalde, mándase sempre un cartel, este cartel grande, e logo se mandan estas tarxetinas. Estas tarxetas inicialmente estaban en castelán nada máis, bueno, pois xa desde o ano pasado, dentro a campaña anterior, están tamén en inglés porque somos conscientes que por estes camiños ven moita xente que non é solamente española, non? Que ven de outros países. Entón, nesta tarxetina así pequena, que é moi útil, é dicir, que poden haber, pois eso, nos albergues de calquera sitio, que donde elas pasen, pois aí están uns teléfonos, están tamén o da aplicación esta fundamental, a Alercoc, que fixo alusión ao subdelegado, e logo fixo tamén o comandante, importantísima, esta podía descargar calquera, non solamente para o camiño, senón, incluso, aquí que hai nenos, e cando empecen a sair pois, de noite tamén, esta aplicación descarga, se levase no teléfono, e aí despois simplemente é dar 3 pulsacións e xa inmediatamente xa está en contacto con forzas e corpos de seguridade. E coa ventaxe, como dixo o subdelegado, de que te geolocalizan, porque lle dice, pois está ocurrindo algún suceso de violencia de xénero, ou cualquier outro suceso, pois en tal sitio, e eles acuden ali xa inmediatamente. E logo, pois, están os teléfonos extra. Entón, ten unha tarxetina, como cualquier outra tarxeta, que podemos levar no noso bolso. É fácil de levar, pero que aquí nos pode aportar moitísima información. E logo vedes tamén nos coches que teñen pois, forzas de corpos de seguridade, tamén hai uns códigos QR, e se descargamos esos códigos tamén nos aportan moitísima información. E por a miña parte, por nada, grazas a estes nenos tamén, que logo nos sacaremos unha foto con eles, o delegado, para levar para a subdelegación, e grazas a forzas e corpos de seguridade, por suposto, o Concello e todos os que aquí presentes, e medios de comunicación fundamentales, para que logo darlle visibilidade a esta campaña. Sin vos non poderíamos darlle a visibilidade que nos gustaría, claro. Entón, é un pilar tamén aí fundamental. E por a miña parte, pois, o delegado non teño nada.
Pois nada, en primeiro lugar, dar as grazas por este convite que se fixo a Asociación do Camiño de Santiago de Valdeorras e quero, porque isto para nós é un auténtico feito histórico, quero facer unha pequena performance neste instante para todos vos, para os nenos e para os que estades aquí, e é unha gran aperta ao goberno e ao que nos representa por ter esta gran idea, vale? E outra gran aperta ao señor comandante por estar aquí. E en segundo lugar, como a historia dicen que funciona en espiral, non sei se o señor comandante e os seus gardas civis, é unha fermosa palabra, gardar todo aquilo que é o civil, o sea, a soberanía realmente dos cidadáns, que en alguna maneira é a metáfora dos templarios que había nos camiños de Santiago hai xa gran tempo, e entonces esperemos que estes templarios e que este temple da Garda Civil realmente camiñe por o camiño de inverno e por máis camiños. Tamén teño que decir que formo parte da Federación, a nosa asociación forma parte da Federación Galega de Asociacións, e que tamén aconteceu un feito histórico que se acaba de formar a Federación Europea. Está claro que o percorrido e esta vertebración do que é tanto Valdeorras como as 4 provincias galegas, en este momento sabemos que é unha semente que se plantou e que haberá por este feito e outros máis que en futuro. Eu sencillamente decir algo moi importante: seades conscientes ou non, este ano, principiar en xaneiro, un grupo, o Camiño, houbo que rescatalos no Bierzo. Precisamente unha persoa cega e unha muller que acompañaba, e grazas a ese 112 o que pase que non había estes medios para poderlos localizar. Tardamos moito en localizalos, estábamos presentes nos da asociación, pero hai moitos máis feitos. Tamén sí que vos teño que constatar ese gran dato que o subdelegado mostrou. Este camiño se fai por moitas mulleres en solitario, vale? O sea, me acordo da primeira sevillana que veu, precisamente. Isto é importante porque non só é un perigo, por desgracia, como aconteceu históricamente daquela muller de Estados Unidos que finou, senón que hai máis perigos aparte das agresións sexuais, por desgracia, que é unha pena que ainda tengamos que seguir registrando, con mortes neste caso. Pois, por suerte, o camiño pasa por a natureza e se desprende, e tamén é certo que persoas discapacitadas, como mesmo, facemos o camiño, non? A veces se torren riscos, entón é importante que estes templarios modernos estean formando parte deste camiño. Moitísimas grazas a todos, a prensa e estes cativos que son o futuro, que realmente camiñan por o camiño con seguridade. Contade, como sempre, ca asociación, comandante e subdelegado, porque precisedes, que aquí está. Muy bien, pues muchas gracias a todos, muchas gracias Saso, muchas gracias al comandante de Guardia Civil aquí presente, gracias a los medios de comunicación, gracias al alcalde por recibirnos. Eso es todo.